Boa noite, doutor Ballino. Lizardo, me cago en la leche, qué alegría verlo. ¿Qué tal, hombre? Te un abrazo, hombre. Bueno. ¿Qué tal, hombre? ¿Cómo andamos? ¿Qué tal? ¿Qué tal de vacaciones? Ben, muy ben, la verdad que muy ben, sí. Consulta pechada aí La todo verdad o mes. que pasei moi ben. Momento. Dígame usted, séntese aí, póñase E cómodo. logo esa xente que están para recetas. As chavalas, están para analíticas, que sanas, xa se ve que están, caramba. Non, pois a do medio non ten moi boa cara, Como non ten boa cara? Sí. Ten. Estás... No. Apretas che goma ou... Non viu usted, non se viu usted ao espello, ni séntese aí, Non. séntese aí. Ei. Dios, tiño que ter cuidado, que me llenaron aquí unha silla. Sí, a verdad que é moi moderna. Hai que ler o manual de instruccións. Lizardo, Que tal? que pasa, hombre? Por aquí. E logo esas gafas que meteus usted agora a traballar de soldador ou que? A leche. Traballar. Que forma parte desa enfermedade, oíu. Traballar é o último que hai, carallo. Sí. A máis eu estou jubilado, que No, carallo. xa. Xa non traballaba de novo, para canto máis hora de jubilado. Todos los días Ya está. tienes que levantar. Aparte de esto, Que fai? gracias a Dios. Vai lá, Que? Xa está, Que para aí. A menulla aplaudade, las gracias. A bicho pa música Ya está, é o baño, mariña, aplaudades. Como non? Deixa Pero que- aplaudir a xente, eu. Pero isto é unha consulta ou é un cachondeo? Home, por favor, Que séntese aí, cara. Agua na leche. Hai que bailar. Xa vexo que non perdeu a hora de antes de bailarín, debeu practicar no verao. Fun ás festas toda que había, eu máis generoso, fartámonos de bailar. Xa vexo, xa. Gastei 2 pares de zapatos. Pero, mira unha cousa. Que? Ainda non contestou, por que ven ca pinta esa que trae cargafas? As gafas? Sí, coño. Buah. É pola pintura, esta atrapallada de pintura que botaron aquí que manca un nos ollos, verdad? Vamos ca pintura. Dios, sí, que cousa fea. É que- Parece a rotonda da Fontela. Ali na entrada do Carballiño tamén pintaron a rotonda de verde. Ai, non sei. Oiu, están os cabalos dos gitanos todos sin dentes. E logo? Morde un hormigón pensando que éramos. Bueno, carallo. Una vida. Ai, que barbaridade. É usted o demo, Como Lizardo, se poñen as cabeciñas. É usted o demo, Vaya color que lle botaron. Pero vamos a ver, ahora en ¿Qué? serio. Pero como que non lle gusta? Home, nada. Pero Nada. logo non é... Usted mire pa aí. Veña, levántese, veña comigo, home, que usted non Onde viu me as quere cousas. levar? Veña comigo, usted non viu ben as cousas, veña comigo. Pero Veña pa onde comigo. me vai levar? Veña comigo, home, mire, veña pa aquí. Espera, teña cuidado a ver se vou caer. Claro, non me cargafas. Non, é que veño da taberna e se lle mandei un hermiño. Veña pa baixo, Que quere? Que? Mire, pasa que... Levantademos un momento todos, por favor. Pero fai de sitio, fai de sitio aí. Fai de sitio. Pero, para que vexas? Aí, sí, A ver, aí. sí. Que quere que vexa? A ver, Que? que? Unha atrapallada. Como que unha atrapallada? Home, por Dios. Pero vamos a ver, vai-me dicir usted Sí. que eso non é bonito. É bonito ou non é bonito? Eso nin é bonito nin é atún. Eso é unha porquería. É Que feo. porquería? Que saberá isto, home? A que é feo? Que vai ser feo? É bonito, verdad? É bonito. É bonito. Probáchelo ti, a ver se é bonito. Usted non ¿Qué? entende. Isto é tendencias. Ah, atender. Claro, isto son tendencias. Isto Tendencias. é colores ácidos. No, hostia, aí ten razón, Claro, cara. coño, Ácido sí que é. Con mirar para el pican os ollos como se me exprimira un limón. Sentadevos aí. É igual, sentadevos, Tapades. igual. Cuatro apalladas. Pase para arriba. Cuidado, onde vai? A ver, veña para Axúdeme a subir. Usted de verdade, é Que eu son unha persona maior. Usted é unha burratada ao pavo. Cago en la vida. Aí, me cago en la vida. Que paciencia me compre, de verdad. Tanto da explicarlle as cousas como non lle Nada de explica. color, no, este debía estar de oferta ali, no? Bueno, pois mire, eu Que? caio. Eu caio, Eu caio. hai que se acostumbrar que isto é o novo luar. O novo luar. O novo luar, xa dixo que yo... Chaparracha. O novo estalle sobrevalorado, doutor Bellino, que yo digo eu. Xa, claro. Que vai dicir usted? Que é máis vello que Matusalén. Non se que chondea que lle fenda a cabeza, Hombre, tome pouco, a ver, non fai falta Hombre. poñerse así, hombre. Non fai falta poñerse Cada un así. ten que os non. anos que Dios lle dou, mientras... Bueno, a ver, pero hai que entender, hai que se modernizar, hai que ir cos tempos. Ai, que ir, hombre. Eu tamén me modernicei esta temporada, o que pensa? Modernizouse. Hombre, Pintou as canas de negro. non, coño, que pa que pintas? Era. No, moderniceime que ahora teño servicio de enfermería. Coño. Sí, metí enfermera. Home, pois iso sí que me dá unha alegría a min, home. Hombre, Eso sí que é unha cousa, oye, está ben recibir algo de mimo, de cariño, cando un buen ao médico, non ver sempre a mesma empanada. carallo, aí Claro. gusta yo novo. Aí gustame, claro. Claro, a ver, voulle ser sincero. A min se me ve unha practicante, unha chavala comesa, ou comesas unha chavala guapa, Hombre. cariñosa, eu deixo man que sea sacar sangre, eu. Se me ve unha chavala guapa, así, cariñosa, eu deixo que me fajan o que queiran, e xa está. Non é como cando ven usted, que é como... Espera, Que? dixo que se deixa facer o que sea.
Sí, claro. Sí. Home, pues precisamente vai entrar ahora... Boris, por favor, entra. Doris. Boris, entra. Quen é entra. Doris? Non, vai A no ver muller ahora do que... Manolo, marido. Vai no ver ahora que... Quen é? Nada, é o enfermeiro novo que ten aquí, o enfermeiro... Quen? Enfermeiro novo. Boris, cando... Puede proceder cuando quiera. Boas noites. Boas noites. É vostede o doente? Sí, aí está. Espera aí un Boris, momento aí que está. vexeu isto ben. Aquí una jeringuilla para Venga, ponerle, pero- que la necesita. Para un momento aí, señor Para Doris. un momento no. Boris, La jeringuilla. Boris, o meu novo enfermeiro. Xiringuillas parece a bomba de La abrasar a tractora. jeringuilla. La jeringuilla. La jeringuilla. Ven Creo aquí, que hombre. estame chamando. Sí. No, Hombre, ven aquí, pero, no, pero ven aquí, ven aquí. pero ¿por qué marché? No se Otro puede día, marchar. señor Doris. Otro No, día no, nada. pero La jeringuilla va aquí, espera, cuidado. Boris, Venga con cuidado. Vaya con cuidado, Cuidado, por favor. Ay, pero no se Venga vaya. con cuidado. Ven aquí, hombre. Ven aquí. Boris Izaguirre. Gracias. Vete aquí.